A Xunta de Galicia lanza a campaña Que siga contando a nosa historia, coa que o Goberno galego busca fomentar a sensibilización cidadá sobre a importancia do coidado do patrimonio cultural da comunidade autónoma. Deste xeito, preténdese reivindicar o inmenso valor que ten na configuración da nosa historia e identidade para as xeracións actuais e futuras. Para iso, a Administración elixe 6 bens patrimoniais da comunidade, entre os que se inclúe algún con máis de 400 séculos de historia, que representan a gran riqueza patrimonial de todo o territorio, con exemplos de diferentes tipoloxías, estilos, épocas e zonas. O exemplo ourensán é o Santuario das Ermidas de Obolo. O poñelos en valor, a campaña fai un chamamento á responsabilidade colectiva para impulsar a sensibilización e evitar comportamentos incívicos que, aínda que son illados, poden danar o noso patrimonio cultural, que conta en total con 781 bens de interese cultural, así como milleiros de bens catalogados. Precisamente esta campaña dá continuidade a Por outros tantos máis, que se puxo en marcha por estas datas o pasado ano, difundindo o valor e protección de bens como a Igrexa da Veracruz de Corballiño. Consecuentemente, a Consellería de Cultura, Lingua e Xuventude mantén unha política decidida a favor da salvagarda dun dos recursos con maior valor histórico, cultural e turístico de Galicia a través de plans estratéxicos como o Plan Catedrais, o Plan de Actuacións Arqueolóxicas, o Plan de Vic do Camiño de Santiago ou o Plan Ribeira Sacra, así como diversos plans directores para bens concretos. Así o reflicten os máis de 55 millóns de euros dedicados a este fin no último lustro pola Consellería de Cultura, Lingua e Xuventude, ou as intervencións aprobadas no último Consello da Xunta para actuar durante 2024 e 2025 en 7 igrexas cun investimento de case 850.000 euros.